Daniel Bravo recolle a historia da confraría de Aguiño nun libro que se presenta mañá na lonxa local. Nela fóndase nos inicios do Pósito que se remontan ao 1924. O Pósito de Pescadores de Carreira Aguiño 1924-1944 é o título do derradeiro libro escrito por Daniel Bravo. Como ben indica, versa sobre os inicios da confraría guiñense que o pasado 2024 celebrou o seu centenario. O actual patrón maior, José Antonio Santamaría, sinalou que se trata dun proxecto no que se leva traballado anos e que mañá será presentado na lonxa local a partir das 5 da tarde. É un libro que xa fai uns anos que eu tiña na miña cabeza. A nivel cultural e social creemos que é o indicado non só no aspecto da nosa cofradía, sino no aspecto de todas en xeral. É unha cousa que é unha primicia, non, de empezar con esta labor de que creo que debemos de facelo, dando un respeto aos nosos ancestros, aos nosos avós, aos tataravós, a xente que estuvo aí, que empezou no 1924, e que menos é que é un libro onde reflexa o que era o traballo e o sentir e o social nese aspecto dos anos 20. É algo para nós moi importante. Bueno, vamos a levar a cabo, vamos a dar a presentación por fin, ca axuda da Consellería do Mar e a axuda da Consellería de Cultura tamén. Coa publicación dunha segunda edición, un proxecto moi importante para a confraría e no que se investiu moito tempo na recopilación de información. Non só por Daniel Bravo, sino tamén por o imenso traballo de Ciprián Rivas tamén, o catedrático que teño na miña man tamén, que é o mediador, é o que está traballando moito nestes traballos como cando foi o centenario. Bueno, despois buscando archivos entre todos e sobre todo o noso historiador Daniel Bravo, pois conseguimos facer un libro que ao fin e ao cabo creemos que vai a ser todo un éxito e para nós o millor é que vai a todas as casas non solamente de Carreira e Aguiño, sino tamén o resto da cidade de Ribeira. A idea inicial é continuar a historia para deixala plasmada en diferentes libros para garantir así a súa conservación, aínda que non hai nada pechado. Eu, en mente, cando fixen este libro, sabía que este libro pois non iba a dar a pé máis que só un libro, porque son moitos anos de historia, son moitas cousas que pasaron, son moitas condicións históricas que pasaron, pasamos por unha ditadura, unha constitución, e pasamos por moitas cousas importantes. Entonces a idea deste libro é de que sean tres. Este é o primeiro libro de 1924 hasta o 44, pero despois, ca axuda de todos e se os representantes da cofradía queren, Daniel Bravo está por a labor, ten moita información que dar, e entonces que a Consellería tamén, se está por a labor, ou as Consellerías, como non, o noso Concello, que está involucrado ao máximo con nós, vai a estar, esperemos que estea tamén, estamos seguros, si dá pé a tres, realmente. Que destaca que hai moito material para trasladar a novos libros. Historia dunha confraría que é xa centenaria e da que non quedan xa persoas vivas para falar dos seus inicios, pero na que se puido afondar grazas aos arquivos e ao labor de Daniel Bravo. Un incansable historiador e buscador de cousas, a verdade é que fixe un traballo inmenso e buscou cousas que nós nin imaginábamos nas casas, nos museos, en Capitanía, en todos estes sitios estuvo indagando e encontrou cousas que nós ni por asomo esperábamos que houbera daqui, da nosa zona de Aguiño, non solamente das cofradías en xeral, e máis que ten aínda. Entonces creemos que bueno, que temos o que enseñar á xente, é algo digno de ver. A presentación eu creo que vai ser moi bonita, vai a estar con nosa conselleira, entre outras autoridades, a Conselleira do Mar, Marta Villaverde, creemos que vai ser todo un éxito e realmente pois a xente pois vai a poder ver e levar un libro e escoitar a Daniel Bravo en primeira persona, que é moi importante, para así ir contentos para as casas e ter unha parte da historia da nosa cofradía. Lanzarase unha primeira edición do libro de arredor de 700 exemplares financiados pola Consellería do Mar. Que estas unidades pois repartiránse tamén, que ten que haber as administracións onde teñen que levar unha parte, un porcentaxe, como o Concello tamén, onde ten que haber unha serie de libros que xa están destinadas. Despois hai unha segunda edición, que podemos chamarlle, moi próxima, que esperamos que sea moi próxima, que será igual que este libro, completamente igual, que serán outras 600 ou 700 unidades por parte da Consellería de Cultura, que nos chegou un pouco máis tarde, pero nós creemos que vamos a satisfacer
a todo o mundo, sobre todo a xente daqui, do noso povo, que realmente é algo que debería ter todo o mundo nas súas casas, porque é parte da historia non da cofradía, sino tamén de todo o povo da Guiño de Carreira. A presentación de Opósito de Pescadores de Carreira Guiño 1924-1944 de Daniel Bravo será mañá venres na Lonxa da Guiño ás 5 da tarde.